Hai outra festa que yo creo que... Bueno, buenas tardes a todos. Agradeceros vuestra asistencia en este encuentro con Manuel Rivas y, por supuesto, pues agradecérselo a él en nombre de la biblioteca, en mi nombre también, porque bueno, es muy especial para mí que esté hoy aquí con nosotros. Le estaba comentando que los talleres funcionan desde 1998 y que bueno, ya han pasado unos años y que bueno, lo hemos leído mucho, lo hemos comentado, aparte del último, de Vivir sin permiso, muchos de sus otros libros y que bueno, para mí pues, bueno, es una gran ilusión que hoy esté aquí con nosotros en este encuentro literario. Le quiero agradecer especialmente que haya accedido a venir, porque además sé que pusiste la intención por tu parte, ¿no? para venir. En lo que es las presentaciones, yo sé que oís muchas veces eso de no necesitar presentación. En este caso no es utópico, lo sé porque os conozco a la mayoría, todas habéis leído libros de Manuel Rivas conmigo, entonces sé que es un escritor que os gusta, que habéis leído y que hemos comentado. Entonces, bueno, yo voy a empezar esta presentación de una forma un poco distinta, porque además en un encuentro así, bueno, pues, informal entre el escritor y el lector, voy a empezar leyendo un autorretrato que escribió Manuel Rivas. Además, mire la fecha y es de 1998, con lo cual justo también el año que iniciábamos los talleres, y se había publicado en La Voz de Galicia, bueno, claro, no sé si se había publicado en La Voz de Galicia, venían autorretratos a los escritores, y os digo que tiene dos fotos, y una de sus fotos es de pequeño, y él habla de esa foto, con lo cual cuando habla de una foto en la que está de pequeño con cara de enfadado, se hace referencia a esa foto, ¿no? Bueno, pues voy a empezar a leer este autorretrato como forma de presentación del escritor. Un é, no mellor dos casos, a suma das persoas que coñeceu e que, para o malo, bastámonos nós. As persoas queridas vanos pintando emocións, sentimentos, ideas, soños, co seu pincel de pigmentos da vida. Vanos calcetando con la de cores e con algún bordadiño á altura do corazón. Vanos compoñendo cuidadosamente como esas alfombras de pétalos de flor de hortensia rosa que duran o que un corpus, ou como un álbume de fotos que van virando en sepia co paso do tempo. Aí estou, no retrato infantil, unha desas persoas que me fixeron, a miña irmá María, un ano maior que a min. Teño cara de enfadada, supoño porque non me mercaron unha ra de chocolate que había na pastellería da Rúa das Panadeiras e que tanto me gustaban. Anos despois, na vez dunha flor, merqueille unha desas ras de chocolate a un primeiro amor, pero non lle gustou. En realidade era só moi reidor, dunha tribu moi reidoira que afrontou con humor as adversidades. Que impagable a xente que te fai rir. Contáronme que Tono, o humorista, dicía sorrentas visitas no leito da agonía. Sinto no acompañarles ata a porta, creo que me estou morrendo. María acompañoume nas primeiras verbas, despois aprendeume moitas outras cousas, porque ela sempre ia adiante, a anos luz, en sensibilidade, en rebeldía, en experiencias, en sabiduría, en apostas coa vida. Tamén foi diante no adeus definitivo, pero iso é outra historia. Nacimos no Monte Alto, a carón da Torre de Hércules, tamén do Cárcere. Ese era o noso campo de xogos, o triángulo da praia de San Amaro, o faro e os lindes da prisión. Ás veces, dende uns penedos, ollamos os cánticos dos presos no patio que se mesturaban co bruar mariño. Naquel tempo, mamá era leiteira. Ía cos erros nun carriño a vender leite pola cidade, tratando de evitar algúns gardas municipais aos que había que sobornar, porque a finais das décadas 50 as leiteiras eran clandestinas. Papá era albanel, e tamén tocaba o saxofón nunha orquestra aos domingos. Moitos anos despois contoume que tiña vértice nos altos andanos. Para min, esa é imaxe dun herói.
alguén que quen de soportar a vértixe durante 45 anos para sacar adiante unha familia. Por iso, cando penso en mamá e papá na vida laboriosamente construída, dígome, date por satisfeito se consegues criar os teus como te criaron a ti. O de Monte Alto foi a primeira infancia, pero síntome moi dali. Por iso arde no peito cando escoito os diplomáticos e a ese gaiteiro da alma chamado Suso Souto. Despois fúmonos vivir ao Castro del Viña, pero iso xa dá para unha novela inteira. O meu pai fixo unha casiña que foi medrando a canda a familia. Cando lín esa maravilla que é as cinzas de Ánsela, as memorias dun neno irlandés, rin en chorar ou chorei en rir. Había tantas cousas semellantes. Para comezar, no inverno nacía un manancial no recanto da nosa habitación. Agora que o penso, na vida sempre me acompañou unha pingueira, a amiga pingueira. En Castro del Viña buscábamos tesouros na antiga e fermosa Citania, tan lamentablemente abandonada. E unha vez incluso encontramos unha botella de Coca-Cola. Tamén tivemos un can, o Tobel, o que lle gustaba moito a televisión, sobre todo as películas de vaqueiros. Gustaríame seguir esta historia para rematar en 2 carreiros humanos que se xuntan na praia de Liros de Soesto, na Costa da Morte. Pero agora que o penso, o que me pedían era un autorretrato. Deixémolo nun propósito, ser un pouco bo e un pouco rebelde. Bueno, pois esta é a presentación que vos fago en palabras de Manuel Rivas. Teño que decir tamén que a primeira vez que o leí, o que máis me impresionou, que me sigue impresionando, é o que diz de que cando o teu pai contou que tiña vértice nos altos andamios, eu sempre me la habéis oído porque sempre o digo cando hai que definir un ergo, sempre me acordo desto porque lo veo como unha metáfora, ¿no? de la vida, ¿no? del día a día, pues, que nos tengamos que subir a los andamios, pues todos tenemos esas dificultades. Y siempre me quedé con esta definición de héroe, que es con la que más me identifico. Bueno, esto es con respecto un poco a la parte pues, más personal de Manuel Rivas. Vamos a empezar ahora con la parte de las letras. Según lo que he leído, si algo no está bien, pues me corriges. Bueno, pues estoy muy aficionada a las letras desde siempre. En el Instituto Monelos fundaste una revista, según leí yo, que empezaste a trabajar en Editorial Gallego antes de licenciarte en la Facultad de Periodismo, que bueno, no sé cómo le llamarán ahora porque fue cambiando así de nombre, no sé cómo se llamaba cuando estudiabas tú. Foi a Facultad de Ciencias da Información, o primeiro ano que se creaba. Entón había a Escola de Periodismo, o que pasa que só había en Madrid. Sí, sí. Eu comecei antes a traballar no Ideal cando tiña 15 anos, eu pola noite, mentre estudiaba o bacharelato. Chamábase a figura digamos, de aprendiz, eres un aprendiz, tamén un rapaz de recados, estabas disponible, estabas para que fora, chamábanos meritorio. Eras un meritorio. Eu a primeira vez que dicían, iso que fago é meritorio. E eu mirando onde estaría o meritorio. E todos mirando para mí. Bueno, la verdad me llamó mucho la atención lo de los 15 años, pero ya veo que bueno, que es muy buena escuela eso, ¿no? Sí, a mellor, claro, traballar na universidade. Bueno, yo creo que hoy la mayoría pues, sí que relacionamos tu parte de periodismo, tus colaboraciones del País, que sé que muchos leemos todas las semanas, y tiene pues, también libros en que hay una compilación de estos artículos, como A Corpo Aberto. A mí lo que me gusta especialmente, que me encanta y que algunas veces también conmigo, es El periodismo es un cuento. Es una maravilla de libro que ya es ficción. Y ya para adentrarnos ya más en el campo de la literatura, lo primero que publicaste fue poesía, ¿no? O sea, Sí. En poesía, Sí. libro do Primeiro facíamos unha revista. Bueno, publiquei justamente en esa revista que facíamos en Monelos, que non fundei eu só, foi un grupo de xente. Sacamos 4 números, o cuarto número chamounos o director, díxonos, por vuestro bien es mejor que no veáis la revista. Entón dicíamos, por nuestro bien, miramos a la revista, pero dicimos unha cousa así, enterámonos que fora ali o que chamaban a Brigada Político-Social, daquela, bueno, era en Monelos, era un lugar pues, con bastante inquedanza, tanto no profesorado como no alumnado,
claro, eran tempos como moi especiais, de moita vixiancia, e non gustou eses papéis. Facíamos uns actos culturais tamén os fins de semana, no que, por exemplo, representábamos o catecismo do Labrego, de Lamas Carvajal. Eu digo porque me lembro que eu era o Labrego, e o cura era un amigo que se chamaba Pedro Morlán. El facía moi ben de cura, non sei, do Labrego, se facía tamén. Pero esas cousas non gustaban naquele tempo. Ainda que tiñamos, efectivamente, o director tiña razón, facía o noso ben, e o noso ben era calar. Si entón decías que publicaste o primeiro en poesía? Sí, entón nesa revista publicábamos algún... Eu chamaba poemas, non? Como a intención. Despois tamén, cando en Madrid, cando me fun, porque puiden irme precisamente grazas a traballar, a ter un traballo, a traballar no Oidal Galego, puiden ir como enviaba cada día crónicas, entón, digamos que me sostiña, porque se non outro xeito sería moi complicado, non? Entón, facíamos ali unha revista na facultade, unha revista, digamos, de sempre de todas partes, de toda España, e despois facíamos outra fora da facultade que se chamaba Loia, que é das cousas, penso, moi fermosas que fixemos, das experiencias, unha revista que ademais era cando comenzaba a ver máquinas públicas de fotocopias, que entón tamén estaban moi controladas, as fotocopias, sabes? Entón empezou a haber sitios con un peso, non sei se recordades, unha moeda dun peso, pois facías unha copia. Entón íbamos juntando pesos, mesmo tiñamos un amigo que tocaba a gaita na Praza Maior, que tamén nos pasaba o cambio dos pesos, así, e todo iso, e cada fin de semana facíamos unha página da revista. Esa revista chamábase Loia, estaba feita en galego ali por un grupo de xente de distintas xeracións tamén, estaba Raimundo Coutinho, que para nós era como un avó, unha persona maravillosa, traballaba nun banco, que era un pintor extraordinario, conocido das vanguardas, estaba Fermín Bouza, que era profesor de socioloxía, e depois éramos xente máis nova, rapazas e rapaces, e o da revista era unha disculpa para tener verse e pasado ben, e falar das cousas, aprender moito. Desa revista fixose unha edición en facsímil o Consello da Cultura Galega, cando se homenaxeou a Lois Pereiro, polo Día das Letras Galegas, porque Lois Pereiro era unha persoa clave nese grupo e nesa revista. Bueno, que da poesía como libros, que ven así, pero, bueno, na miña opinión tamén xa sabedes que eu penso que Manuel Rivas é moi lírico, no? na súa prosa, para, na miña opinión, fundamentalmente, pois eso, é poeta, ainda que escriba, pois eso, é prosa. De libro de poemas, bueno, son moitos os títulos, eu destacaría, pero, bueno, por un personal, o Pobo da Noite, foi un dos libros de poesía que, de verdade, que me gustou moito. Ademais, tiveron un acerto de incluir o CD, bueno, foi un ano que fez uns espectáculos moi bonitos. Despois, ya lo que es la parte de narrativa, pues hubo el primer libro, ese Un millón de vacas, pues, en la década de los 90, en 1989, antes sí, Dos comedores de patacas, y, bueno, también, en mi opinión, para mí supone, pues, un vuelco en lo que es la literatura gallega, lo que para la gente que en ese momento, bueno, pues éramos, pues eso, jóvenes, solo habíamos leído en gallego por lo que nos mandaban en el colegio, eran títulos que hoy valoro muchísimo, pero, bueno, que si Reciclos de Castelao o Memorias de un neno labrego, bueno, pues no conectaban de la misma manera que cuando empezamos a leer, pues eso, Los comedores de patacas o Un millón de vacas, ¿no? Y a partir de ahí, bueno, pues ya era alguien que para nosotras, como estábamos en la facultad, porque también coincidió que eran más o menos pues, los años en que empezábamos a estudiar en la facultad, pues eso, que traía como la modernidad a la literatura gallega. Luego te das cuenta que los otros también son modernos, pero pasa mucho tiempo, ¿no? El hecho de Cunqueiro, ¿no? Yo aprecié más a Cunqueiro a través de tu literatura, ¿no? Aprendí a apreciarlo después, porque luego veía, pues mira, aquí esto ya lo decía Cunqueiro, no lo decía solo Rivas, ¿no? Pero bueno, me ayudó
a valorarlos más a estos grandes nombres de la literatura gallega. Y luego, bueno, ya lo que lo pone en la literatura no solo española, sino a nivel internacional, Que me queres amor, que vamos a decir de Que me queres amor. Sé que la mayoría, bueno, pues lo habéis leído porque lo hemos leído, lo hemos comentado en los talleres. Es un libro en el que hay unanimidad, les gusta a todas, que no siempre la hay. Hay diferentes interpretaciones, eso sí, que es lo rico también en los talleres, lo que aporta, las diferentes opiniones. Y bueno, yo de este cuento le oí y leí a escritores que, bueno, desgraciadamente ya no está ninguno de los dos, los que voy a mencionar, tanto a Carlos Casares como a Torrente Ballester, que era o cuento máis perfecto que habían leído, a lingua das Bolboretas. A partir de aí, bueno, son varios moitos, máis que varios os títulos, os Lápiz do Carpinteiro, os libros arden mal, as chamadas perdidas, as voces baixas, ata chegar a Vivir sin permiso e outras historias de oeste, que é o que imos comentar un pouco agora ao principio. Eu que si diría que para mí o tema máis importante de toda esta obra de Rivas, dos libros que mencionei, para mí é a liberdade. Non sei que pensarás dos temas fundamentais dos teus libros, que vai recorrendo ademais libros que parecen tan diferentes, non? Para mí a liberdade sempre está aí como esa referencia, ese tema fundamental da túa obra. Bueno, imos entrar xa en Vivir sen permiso, que é un libro que acaba de publicar agora no xa non sabía non estaba. Sí, saiu no outono, sí. 2015. Bueno, el libro, Vivir sin permiso, outras historias de oeste, está formado por 3 historias, porque claro, la serie se tragó las otras 2 y Vivir sin permiso parece que es solo la serie, ¿no? Entonces, bueno, ya me gustaría que empezaras tú pues, a hablar de este libro, pues eso, puedes leer así algún fragmento, y yo te preguntaría si para empezar, ¿cómo surge pues, la idea de este libro? ¿Cuál es el germen, ¿no? Porque todas las historias tienen un germen, se escriben con una idea. Yo en los talleres siempre los digo, ¿no? Que los escritores pues, escriben pues, con una intención, y sobre todo el porqué de este libro. Mira, para que eu tamén me separo algo marcado. Ben, primeiro teño que dar as grazas, ¿no? por este convite, pola vosa, pola súa compañía. Sinto, penso que estamos nun dos mellores lugares que se pode estar, rodeados de libros, de historias, porque ademais o que teñen as bibliotecas é que hai estes espazos, ademais desa relación presencial de que estamos aquí, de que estamos, digamos, no mundo dos vivos, das vivas, ¿no? As bibliotecas aí dentro están cheas de xente tamén, están cheas de xente, algo maravilloso, non? Pensar como conviven aí de distintas épocas, é dicir que atravesan os tempos, simplemente con ese acto tan sincero de un libro así pechado, pues non deixa de ser, parecer un tisolo, é como un paralelepípedo, ¿no? Que decían nos libros arden mal, é un paralelepípedo, ¿no? Entón é un paralelepípedo, pero se o abrimos xa non é un paralelepípedo, inda que el paralelepípedo soa moi ben, parece un ave, ¿no? Un paralelepípedo que se vai poner a voar. Ben, pero se abrimos, pues claro, xa non é un obxecto, transformase nunha cousa absolutamente diferente, porque sobre todo si se produce esa relación de que nos abrimos o libro e o libro nos abre a nos. Producese esa relación que Clarice Lispector, un relato maravilloso, chamaba a felicidade clandestina. Efectivamente é un acto, unha relación de afecto, de amor, de desequilibrio tamén, a procura da armonía, pero de desequilibrio. Un bo libro, en principio, deixanos, abanéanos, pon en cuestión moitas cousas
libros, os que nos fan sentir e pensar máis aló digamos das lindes nas que nos movemos convencionalmente, non? Non sei se se escoita ben detrás. Regular, sí. Pois vou falar un pouco máis alto. Entón, este libro realmente son 3 historias. Eu chamaría as historias, digamos, dentro do punto de vista analítico, situalas non son propiamente relatos, eu penso que non son propiamente contos, sería un pouco máis, tería unha medida diferente, ainda que isto non é importante, o importante é evidentemente o que hai detrás, o contido, non? O que é, máis o como, non? É fundamental en calquera historia literaria, pero como adoitamos falar de libro de relatos por un lado e de novela, non? Ademais de outros xéneros, de poesía e tal, pero no que é narrativa, fundamentalmente aquí. En Francia existe a novela breve, a novela curta, ten o seu propio nome, que é nouvelle, non? Diferencia en nouvelle de román, román que sería a novela propiamente, e a nouvelle son as novelas breves, novelas curtas, que para mí este libro é un libro de 3 novelas breves, non? Porque digamos que ademais de ser de unhas 50 ou máis páxinas cada historia, pero fundamentalmente que na súa estrutura é algo máis complexo que un relato dos mellores ou dun conto, non? Para mí, das mellores definicións que se teñen feito de conto as que fai Rafael Dieste no linear dun libro maravilloso que se chama Dos arquivos do Trasno, de 1924, era moi noviño el, nado en Rianxo, como sabedes, un ser extraordinario, tive a sorte de coñecelo e para mí foi moi importante coñecer a Rafael Dieste. Entón, nese libro, primeiro, unha das definicións que decía de conto, comparado, era o voo dunha velaíña, que son as borboletas da noite, unha velaíña alrededor da lámpada, como sabedes, que se ponen as luces. Para min é un feitizo mirar, pero tamén algo que inquietante, non? Porque ves ese ser que está ali virando alrededor da luz, e batendo, normalmente as falenas e outras polvoretas destas da noite, unhas cabezas increíbles que parecen seres alienígenas, así chegados de outro planeta, como moitos insectos que son máis anteriores a nós, así que son máis de aquí que nós, pero que son na súa teñen moita fascinación, moito científico en xeral por os animais, pero tamén por estes seres viudos. Ben, entón o que dicía Dieste que o conto sería o voo da velaíña alrededor da lámpada, pelexando, porque non é un voo uniforme. Tamén nos contos hai os seres pelexan coa realidade, non? Bátense, intentan, entón hai un momento en que se apaga a lámpara, morre a luz e acaba o conto. Teñen, efectivamente, para mí os contos normalmente unha especie de a historia dunha obsesión, unha idea obsesiva que vai virando, e que no seu principio, no seu comezo, sen dicilo, intuimos que vai pasar algo. É dicir, que o final está presente no seu comezo. Non, evidentemente, non de xeito explícito, porque senón se non hai conta. Pero que os comezos que mesmo semellan que estás nun mundo, digamos, ao mellor moi tranquilo, moi de armonía, pero hai algo aí que vibra, no bo conto, hai algo que está vibrando aí, que é unha especie de corrente invisible que nos pon alerta, e despois efectivamente vai ocorrer algo especial. Ben, na medida que estas novelas, o que sería novela breve, que son tamén non son núcleos, son contos, claro, pero digamos que é un pouco máis complexa, non sería só ese bo, sino que hai como varios vos, non?
min gustaríame falando de como naceu o libro e como tal, pois, sobre o propio libro, marchando, andando co libro, non? Son tres, como dicen, tres noveliñas. A primeira titúlase o medo dos ourizos. O medo dos ourizos. Os ourizos son outros seres maravillosos. Ese sí que non sei de que planeta viñeron. Son seres astrofísicos, non? Ben, o medo dos ourizos leva unha anotación, unha cita, que chamamos unha cita, de Valle Inclán. Para min estos temas tamén, todo o libro forma parte das historias, non? Dende a capa, o tipo de letra, as citas, os títulos, claro, son parte da historia, non? Digamos, esos detalles, non? Mesmo a tipografía. E ben, a cita de Valle Inclán do medo dos ourizos procede de Romance de Lobos, é dicir, Fuso Negro. Son dous personaxes, Fuso Negro e o Cabaleiro, Fuso Negro. O anxo cava, o demo cava. E esos ven. O demo agora prende un cigarro cun tizón que saca do ramo. O Cabaleiro, velos, Fuso Negro, Fuso Negro. Si que os beso. O Cabaleiro, estás seguro? Fuso Negro, si que os beso. O demo e o anxo. Ben, claro, ten que ver, despois podemos comentar o medo dos ourizos. Inda que o Fuso Negro víos ben, eu non os vía tan ben. Para ver o demo máis o anxo, os lentes. Esta primeira historia leva a súa vez, esta que lín é unha acotación para todo o libro. Esta primeira a súa vez leva unha cita de Solvelo, que tamén é un narrador que lo que gosto moito, dun conto que se titula Algo polo que lembrar. Cando están pasando moitas cousas, moitas máis das que podes aturar, podes decidir imaginar que non está pasando nada en particular, que a túa vida vira e vira como o prato dun tocadiscos. E entón, un día, e o comezo do medo dos ourizos é así. Antón Santa Cruz sempre fora un valente. Lembro o día en que nos parou o sarxento Moreno, a que nós chamábamos Ben-Hur. Tiñalle moitas ganas a Antón, moitas, e desta vez descoidárase. Antón ia moi confiado, coa erva na guanteira do Dous Cabalos, o coche no que nos movíamos a cuadrilla dos ourizos. O Dous Cabalos era unha especie de patrimonio histórico de Oeste. Pasara por moitas mans, pero Antón herdou no da nai, Saleta, que dende nena andaba as algas e os ourizos. Cando tivo o fillo, ela era solteira, non se conecía o pai, e podese dicir e dicíase que o Dous Cabalos fora o berce de Antón Santa Cruz. O mecánico de Oeste, Gonzalo, admiraba aquela máquina. Este coche anda porque lembra. Na fachada do taller había un rótulo enferrusado, Doutor Futuro, ao que o vento, cando viña doente, lle conseguía arrincar un semido rancoroso e un pestaneso de luz avariada. Gonzalo, Gonz, Doutor Futuro, pasaba o día lendo novelas de ciencia ficción, sempre que fosen de segunda man, ocultándose de improbáveis clientes na cámara de algunha furgoneta megalítica. E cando a fin dabas con el, sempre saudaba con resignación. Aquí, agardando que chegue o ano pasado. Vestía un mono de traballo branco, saspeado de óxidos, e sempre que saía ao exterior puña uns antigos anteollos de soldador con montura de aluminio. Son para ver o menos posible. Mais o Doutor Futuro atendía con interese curandeiro o Dous Cabalos de Santa Cruz, engaiolado co seu motor memorioso. Tamén se contaba que cando naceu, Antón Santa Cruz xa viña con memoria, e que Saleta exclamou
cando o trouxo no pase de Pescantina. Apareceuse. E tiña razón. Antón sempre aparecía. Basculante como unha chalana en terra, o dous cabalos movíase moi a modo, mais as rodas nunca desistían de andar, e ali aparecía Don Santa Cruz, onde tiña que estar e onde non tiña que estar. Ben, ese era o arrinque do medo dos ourizos. Gracias. Ben, aquí vedes que alguén está contando a historia, o personaxe principal é Antón Santa Cruz, pero hai outra voz, outro personaxe que está falando dele, que está moi perto del, coñece moi ben por todo o que nos está dicindo, non? Vai ser a súa vez, dicir, son como dous personaxes, pero que teñen algo tamén de como se un personaxe biface, digamos, como se foran dúas caras do mesmo ser, son moi amigos, están sempre xuntos, teñen Antón Santa Cruz encarna a valentía, como vemos. Antón Santa Cruz sempre foi un valente, así empeza a historia, vese tamén que quen fala dende a admiración, está poniendo aí, e ambos os dous van a ser protagonistas desa historia na que hai algo semellante ao que sería un conto tradicional, o que está presente na tipoloxía do conto tradicional, que é o achádego dun tesouro ou dun obxecto máxico. Un obxecto, se pensamos en calquera conto dos que das tradicións, das diferentes civilizacións, según ademais hai ese libro sobre os relatos sobre a natureza do conto, que é o de Vladimir Pro, que vai establecendo, digamos, a estructura que normalmente se dan en diferentes contos de diferentes épocas, e hai sempre coincidencias, non? Hai un perigo, hai, digamos, un desafío que vencer, hai un monstro ou unha situación de adversidade. Ben, pensade pois en todos esses Hansel e Gretel, Caperuchinho Vermello, a Cincenta, o Pulgarciño. Ben, todos os contos teñen algunhas coincidencias, non? E aquí tamén hai neste conto, que é un conto de primeiras, que poderíamos asitivar como infantil, pero vai aparecer tamén, van a encontrar ese obxecto máxico. Pensade, por exemplo, para a variña máxica das fadas, pues, sería esa ferramenta, ese instrumento que nos vai permitir salvar un atranco, un perigo, non? Por exemplo, na historia de Merlín, na historia do rei Artur, que vai ser ele un neno probe, que mentras están todos os máis fortes de toda a contorna están intentando a proba de arrincar a espada da pedra que está espetada na pedra, a espada Excalibur, e que na saque farase con ela, será o rei, non, dos bretóns, pois quen consegue sacala realmente vai ser ese neno fraco, non, feble, e coa axuda do mago Merlín vai arrincar a espada, e efectivamente vai ser o gran herói que vai loitar pola xustiza, axudado por ese obxecto máxico. Aquí temos un obxecto máxico, que estes dous personaxes, que son Antón Santa Cruz e Jimmy, non? Son dúas persoas que viven pois nun lugar da costa, que podemos situar no que sería o noso Far West, a nosa costa galega. Son xente de acantilado, que podemos dicir, na costa da morte, non? Xente que medra loitando no límite, nas lindes, no acantilado, non? A súa vida é loitar contra a adversidade. Mais tamén xente que, dende logo, que viven en precario, non? Ten unha vida en precario. Este home que anda que se bota de vez en cando un petardo de marihuana, tal, que anda a caer ali, o guarda civil detrás del,
todo eso, pero é xente que, de algún xeito, con toda esa vida en precario, viven en liberdade, están, por lo menos, loitan pola súa liberdade, están vivindo en liberdade. Jimmy ten unha pequena motora que herdou do pai, e entón, grazas a iso, pode axudar un pouco a Antón Santa Cruz, o valente, que é un furtivo, que busca, por lo tanto, ten que buscarse a vida, non? Como furtivo, non lle dan carné por esa especie de duelo permanente que mantén o sarxento Benhur, non? Pero el tampouco lle quere ir ali a chorar, nin tal, non? Digamos que ten moito carácter, moi afoutado, non? Ben, entón temos esos dos personaxes, un que representaría o valor, outro que sería que é máis dependente del, que anda máis unha persoa con un poquinho máis cautela, digamos que se deixa levar pola fe, pola confianza que ten para quen é un heroe, non? Entón, pois, na motora, indo a buscar nas nasas do polvo, pois encontran o obxecto máxico, o que sería o obxecto máxico da historia, que son os fardos de cocaína, como sabedes, non? Claro, de primeiro é algo milagroso. De feito, a cocaína é un dos nomes que se empezou a xa de moito tempo, pero digamos de xeito masivo a circular por aí como mercadoría, se chamaban os polvos máxicos, non? Daban esa efusión e esa sensación de poder, non? Que por iso se utiliza moito no mundo do, bueno, xa sabedes, dos executivos e todo iso, faiche, digamos, dá poder tamén é o obxecto máxico, entón eles encontran, pero para eles ademais vai ser algo que lles vai permitir a vida, cambiar a vida, é o tesouro, non? Lles dá unhas expectativas de acadar todo aquilo que sería imposible co seu medio de vida, co seu traballo, coa súa loita no mar, non? Pero ben, o que vemos na historia, non? Aí está a transgresión, digamos, sobre o que sería o relato clásico, é que ese obxecto máxico realmente representa unha maldición, unha condena, porque non lles vai dar máis liberdade. Eles teñen, son ao seu xeito, como dicíamos, son libres, loitan pola súa liberdade. Entón hai como unha contraposición, a palabra que definiría este conto sería liberdade. Eu agradezo que se falara efectivamente, bueno, que coincido completamente con Patricia, coa invitación que me dicías que facías de que na literatura hai sempre esa procura da liberdade. Eu diría de ir sempre un pouco máis alá, de ir alén, de traspasar o que chamaríamos a liña do inaccesible, non? Hai en arqueoloxía utilízase un termo científico, a arqueoloxía é unha procura, como é a literatura, estás afondando, estás cavando, estás pescudando pois pegadas do pasado, restos, símbolos, non? Que nos falen de algún xeito reactiven o pasado no presente, que nos permitan reconstruir, non? Revivir, rememorar, un xeito de revivir, de reactivar outra vez o pasado no presente. Pero na propia arqueoloxía falase dun intre en que xa non se decide parar, xa non se busca máis, non? Iso pode cambiar cos tempos e coa persoa que este buscar, pero digamos que hai un momento que despois disto, normalmente son cinzas, o que parece, as cinzas que representan pois a morte, a guerra, a destrucción, e que xa non vai haber posiblemente máis cousas despois, non? Entón sería a liña do inaccesible aí para a pescuda científica, digamos, a pescuda, pero a literatura podemos chegar aí tamén, buscamos tamén signos, buscamos vidas, non? Memorias de vidas, a literatura é como levedar, igual que leveda o pan coa imaginación, pois aquí leveda a memoria coa imaginación, leveda o pan coa levadura, non? E na literatura son esas memorias, eses, digamos,
pouso que temos, esas raíces, reactívase, leveda por medio da imaginación que permite ir alén, un pouco máis alá de calquera outra pescuda. Por iso a literatura é tan necesaria, e foi tan necesaria, eu penso que cada vez máis necesaria ao longo dos tempos. Eu penso que mesmo sería o que definiría o ser humano, realmente. A capacidade de contar historias, de imaginar tamén, de poder soñar. Iso que dicía o Talmud, que Deus inventou, o Talmud xudeu, Deus inventou o ser humano para oírse contar contos. Penso que hai algo de verdade niso. Entón podemos ir un pouco máis alá desa liña do temos que intentar do inaccesible, por iso non é simplemente un reflexo da vida ou da historia, senón que tamén está a parte de atrás do espello. Non só nos vemos o que hai, senón que está o azogue, o misterio, non? Non só nos pelesamos coa historia, porque ao escribir, por exemplo, os libros arte mal, mira que me pelesei coa historia. Pensei que podía a historia que me iba a mallar, me iba a dar unha malleira que me iba a deixar para aí sen ganas de seguir nunca máis tolleito, non? Vencido. Pero pelesas coa historia, pero tratas tamén de crear outra historia, de crear outro tempo. Pelesas co tempo histórico, mas creas tamén outro tempo, produces outro tempo, intentas producir outro tempo. Ben, aquí está basicamente o final, podemos comentarlo despois, pero a cuestión fundamental é liberdade, que é a diferente. Ter liberdade ou non ter liberdade, ese é o dilema para mí realmente da vida. Non é ter ou non ter propiedades, non digamos, ter ou non ter, senón ser libre ou non ser libre. E a decisión final é precisamente por eso, para ser libre. Claro. Que aparece. E despois decías ti, que despois de conto que preguntarse, dicías que a inversión do conto tradicional, non? Sí. Pero tamén importa a miña lectura, a inversión do protagonista, porque Antón Santa Cruz é o valente, insiste sempre, é valente, pero ao final o valente é Jimmy. Claro, por iso hai como unha transgresión, non? Esperas que el vai a solucionar todo, non? E el mesmo espera, Jimmy sempre está... Espera Antón, pero ele o... Claro, por iso esa dimensión biface de hai unha correspondencia entre Gustave Flaubert e George Sand, na que George Sand dille a Flaubert, de Madame Bovary, estas maravillosas obras, pero George Sand di, pero vostede que escribe tan ben, que é unha maravilla de escritor, por que non dedica a súa literatura para que sexamos mellores, para consolarnos? E dille Flaubert, consolarnos? Eu o que quero é desacougarnos, non quero consolarnos. Entón fai unha reflexión que eu penso que é extensible, dende logo a toda a literatura, que está no núcleo, un dos núcleos da literatura, dentro o ben e o mal non existen, non é algo exterior, nin existe como pezas acabadas, digamos, non? Senón que está dentro de nós, que funcionan como unha alquimia, además unha alquimia variable, digamos, non? Entón, o importante desa alquimia de ben e de mal deriva algo que se chama o matiz, non? Aquí chaman en francés la nuance, non? Que digamos que o pincel, o sal da literatura, o matiz. E cada personaxe, mesmo aqueles que semellan como máis ortodoxos ou dogmáticos ou non que distingues, non hai nada, non lle vai, digamos, non se van inmutar por nada, van seguir sempre en liña recta, non existen esas personas. Justamente está a capacidade de atopar, de ver, encontrar o matiz.
Ben, entón, temos a segunda historia, a segunda novel, que é a que leva por título Vivir sin permiso. Vivir sen permiso, que, como sabedes, é a que inspirou esta serie de televisión, non? Esta anotación que ten é inspirou, ademais explícitamente ponse aquí que é o que chaman a idea original. A idea original, realmente, despois o nome que se manexa no mundo audiovisual é chama a Biblia, non? Porque a idea original é un tocho, non? Non é unha idea que digas, pues fai a historia esta. Pero si, aquí, digamos que, ben, eu fixen este relato serviu de Biblia, digamos, entre aspas, de tocho, así, para inspirar unha serie que se desenvolveu en capítulos, con guións, parece que vai ter unha continuación, non? Pero isto é, xa digo, a inspiración, onde está, digamos, o manancial, o berce desas historias que ten, despois son, por suposto, teñen moitas cousas novas, non? Esta novela leva por cita Andrea Camilleri, que é un autor italiano moi coñecido por a súa obra de Serie Negra, non? É dicir, a lingua bate onde doe o dente. Aquí a palabra, bueno, vou ler se vos parece un anaco breve de comezo, que di, para ponernos en situación, así. Nemo está no seu refuxio preferido. Fixadevos que o xeito de escrita é completamente distinto. Nemo está no seu refuxio preferido. Un escritorio rodeado por un acuario onde se moven peixes e seres mariños como polvos ou rayas. Está sentado e ten un folio e un lápis na mano. En riba da mesa hai un vaso de auga. Unha voz que soa imperiosa como nun interrogatorio dille que repita 3 palabras: auga, sombreiro, bicicleta. Nemo obedece e repíteas de forma correcta. A continuación, a voz dun doutor invisível ordénalle que debuse un reloxo cos seus números. Despois, que sinale unha hora, as 5 en punto. Nemo obedece. Cando vai trazar as agullas, decátase de que falta o número 5. A voz imperiosa dille: esqueceuse outra vez, un fallo no exame cognoscitivo. Agora a voz pídelle que repita as palabras do comezo. Nemo di: sombreiro, bicicleta, sombreiro, bicicleta, mas non acerta a lembrar a terceira. Mira con angustia a auga. Toma o vaso entre as mans, aperta-o, treme e verte auga. Nemo esperta. Está na cama de casal coa súa muller, Chon. Ela tamén esperta polo sobresalto do home. Chon, que pasou? Nemo, un pesadelo. Chon, ti non tes pesadelos. Nemo, non, eu comos antes de dormir. A lentitud de segundos. Nemo érguese, vai ao cuarto de baño, diante do espello repite: auga, sombreiro, bicicleta. Despois, 2 frases en latín, tenas memorizadas dende a súa etapa de estudante no seminario menor. Fides et qui vide, confía, pero mira en quen. Quod dicit, dicit, o que dice, dito está. Lávase e seca a cara, mentres murmura: auga, sombreiro, bicicleta, auga, sombreiro, bicicleta. Ao poner o reloxo no pulso, mira fixamente e con preocupación. Nin siquiera repara na hora. O que o ten abismado é a lentitude da agulla que marca os segundos. Chon pregúntalle se lle acontece algo, se ten algún problema. E é oír esa palabra, problema, o que o fai sair da órbita pegañenta. A presenza da súa muller, esa voz distante e ao tempo inquisitiva, axuda a ser irónico, a aforrar detalles. Teño un problema, pero ainda non sei cal é. Ben, aquí decía que a escrita é completamente distinta, falase en tempo presente sempre,
son frases moito máis curtas, eu penso que cada historia tamén quere un xeito de ser contada, non? Aparte que aquí hai unha relación evidente, non? Con ese mundo audiovisual que para mí non é competencia, non? Ás veces sempre se di, pero que é mellor a película ou o conto? Depende, non? Non sempre é mellor a literatura escrita que o que despois deriva nunha película, nun filme ou nunha serie. Vemos ademais que as series que se desenvolveron moito nos tempos, pero o que está claro é que non pode haber ningún filme, ninguna película de cinema, nin ninguna serie sen literatura. Chamemos de idea original, guión, o que sexa aquí, ou realmente unha obra literaria como tal. Ten que existir. Por iso é falso a veces o dilema que se plantea. E é certo, ademais, que cando nos poñemos a comparar, ben, hai o chiste este que están dúas cabras comendo, porque as cabras un pouco comen de todo, vinos comer un periódico inteiro, non? Porque non había outra cousa, no Sáhara. Entón hai o chiste de que a broma de que están dúas cabras comendo, unha está comendo papel dun libro e a outra está comendo celuloide, non? E dille a outra, pois a mí gusta máis o celuloide. Ben, esa discusión, non? Eu penso que hai un pouco de todo, non? Que tamén hai mesmo creacións que digamos que hai como unha axuda mutua que permiten ir, que son recreacións interesantes, tanto dúas fiestas maravillosas, tanto a literaria como tamén un caso, por exemplo, para mí paradigmático, extraordinario, a película de John Huston sobre o texto O conto dos mortos de Dublineses, que tan maravillosa película como é maravilloso conto. Pasa un pouco con las volvoretas, ¿no? A película tamén é... Ben, pero tampouco vou aquí... Bueno, maravillosa a película tamén. Sí, con a película por lo menos. Ben, entón aquí, nesta historia, a cuestión, para mí a palabra sería poder. Digamos, se hubiera que ponerle aí unha especie de aporta, non? No frontispicio, unha lenda, sería o poder, a cuestión do poder. A cuestión do poder. Este protagonista que tamén ten un pouco o seu doble encarnado en Ferro, esa persoa que é algo máis con ganacostas, que está unha persoa que pensa por él tamén, que se adianta ás veces, hai tamén esa dimensión fácil, non? Pero temos aquí a cuestión dunha persoa que o poder está unido á cobiza, evidentemente, querer ter poder, non? Neste caso, ademais, no caso do narcotráfico, unha persoa que comezou con contrabando, con unha serie de tráfico de migrantes, etc., que houbo tamén en Galicia, no norte de Portugal, como sabedes, non? Nos anos 60, mesmo algo antes, a xente a que levaban en cisternas de camións, que en moitos casos decíanche xa que estaban en Francia, baixaban pola noite, veña, baixamos, que xa chegamos, xa pasamos a fronteira, e baixaba a xente que daba polos montes, e ao día seguinte encontrábase en Erma, non? Por iso hai tantos galegos en Erma. Ten algo que ver na orixe con estas historias, non? Porque era unha liña, Erma converteuse en unha cidade, non? En fin, esta persoa que con negocios ilegais ou negocios digamos de tipo criminal, pois acadan aquilo que máis cobizan nun momento determinado, que é o diñeiro, unha posición que lles dá esa posición de poder, de ter cousas, de signos de riqueza, de ter grandes mansións, de ter grandes cacharros para desplazarse, de poder máis,
mesmo tamén posibilidades, como é o caso de Nemo, de entroncar, non? Facilita, desde logo, esa posición. Si el quedara simple piloto de planeadora, pois posiblemente nunca casaría con unha muller como Echón, da que chamaríamos aristocracia do mar, ou a aristocracia da Sardiña, tamén popularmente, non? Que se dá. E entón, dáse a historia de como el xa ten o diñeiro, ten a riqueza, mais o poder é outra cousa. Xa che dá certo poder, pero é poder, como sabemos, é fundamentalmente dominar os demais, non? Ter o dominio sobre outra xente e, de algún xeito mesmo, decidir sobre as vontades das persoas. Ese é, digamos, o desexo máximo de poder, non? Por iso ten tanto de adicción, até o punto que o que se plantea aquí nesta historia é se a droga verdadeira non será poder, non? É dicir, a outra é unha mercadoría que ademais cos tempos vai mudando, como sabedes, en tempos da lei seca, que deu lugar a tanta literatura e a tanto cinema, e sigue dando, non? Foron 2 anos de prohibición ou 3, mirade o que deu de sí aquilo, non? Parece que fixeron adrede, o da prohibición para dar era alcohol daquela, cores, whisky, viño, non? Era unha mercadoría que aquí agora mesmo é absolutamente legal e mesmo facemos festas e romerías con ela, non? Digo, o nome deso, que en outro tempo era considerado drogas, non? En fin, entón a cuestión é o poder, non? E o poder, claro, significa que tes que borrar, é a desmemoria, e produces aí como unha avería. É dicir, que esa desmemoria Nemo ten que borrar o seu pasado, o que chamamos blanquear, non? O seu pasado, e convértese nun magnate, nunha persoa ao que todos adulan, e que ten o poder todas as órbitas, non? Mas iso foi posible, ou digamos, conlevou necesariamente, como condición necesaria, a ese borrado da historia, esa desmemoria, e mesmo crear outro relato sobre a súa vida, pero encontrámonos con que esa desmemoria vai se converter no seu inimigo. É dicir, el ten que borrar a memoria, e literalmente interiorízase iso e borrase, comeza a borrarse a memoria, un inimigo inesperado, non? Pero hai como ese paralelismo entre borrar as túas pegadas na vida e como interiormente tamén pode producirse esa avería. Entón, a cuestión do poder é tamén tan importante. Hai unha frase que penso que de Camus, agora exactamente, pero en todo caso ben merece ser de Camus, que di loitar contra o poder é loitar contra a desmemoria. Penso que ten moita razón, porque vemos como hai situacións que se repiten na historia que son absolutamente incomprensibles, que se repitan, non? Digo, outra vez volven a pasar estas cousas, e semella que en vez de avanzar, en vez de que ir cara a utopías, cara a mellores, de súpeto a historia entra nun funil que vai cara atrás, vai no que chamamos distopía, e volvese a situacións que pensábamos que estaban no mundo superadas. Ben, este é o relato, a cuestión do poder. Pues en mi taller nos preguntábamos eso, ¿no? Que es como recordáis que el porqué del Alzheimer. O sea que ahora ya os queda clarísimo, ¿no? Porque me llamaba un poco la atención el porqué del Alzheimer, ¿no? Alguno incluso le parecía un poco antes que, claro, no te cae mal presentártelo con Alzheimer, no es lo mismo que si no te lo presentan con esa enfermedad, pero bueno, ahora ya tenemos la explicación, llama la atención. Sí, sempre, bueno, despois deixamos cousas para preguntas.
se teño Parkinson pode caer o viño, pero sei onde está a botella. Se teño Alzheimer non sei onde está a botella, ¿no? Entonces dille ao médico, pois bueno, é moi importante saber onde está a botella, sí. Porque na vida é unha, non hai que tomarlo literalmente, non un chiste, senón tamén ten un carácter metafórico na vida, non? De que é importante saber onde está a garrafa, non? A garrafa no sentido da memoria, de onde vimos, non? Hai máis cuestións, pero eu penso que mellor deixalas para despois para comentar. Temos o terceiro nivel, a terceira historia, que tamén ten unha escrita completamente distinta das outras, ou diferente. Titúlase Sagrado Mar, leva esta anotación, esta cita de Juan Rulfo, do Pedro Páramo de Juan Rulfo. É un diálogo moi breve. Oes, alá fora está chovendo, non sentes o petar da chuvia? O que sinto é como se alguén camiñara sobre nós. Ben, aquí eu penso que a palabra podría ser desobediencia. Unhas, por suposto, en todas hai liberdade ou búsqueda da liberdade, en todas hai poder, existencia de poder, en todas hai tamén intento de desobediencia. Digamos que en cada unha das historias están con moito máis centrada, non? E esta sería a construción, a anterior sería a construción do poder, un proceso de construción e de deconstrucción, non? Do poder. Esta sería a construción da rebeldía, da desobediencia. Como aquí vedes que tamén hai un narrador, que tamén é un narrador que ten unha certa admiración pola persoa diferente do primeiro relato, unha admiración pola persoa da que fala, máis ben a admiración aquí non ven tanto pola valentía, senón que é unha admiración que ven polo carácter, é un namoramento de unha persoa a que se quere por sensible, porque transmite emocións, non? E mesmo esta persoa que está contando o relato é unha persoa que nunca leu, porque ten unha importancia unha biblioteca, a biblioteca da prisión no relato, non? E fala desa persoa que sí, que lle gusta moito ler e que vai á biblioteca e na biblioteca encontra ese reducto onde vai levedando a rebeldía, a desobediencia, non? Entón, vemos todos, neste caso, que en conta esta persoa, digamos, sensitiva, esta persoa da que se fala no relato, da que se vai contando a historia nel, non? Que en conta a historia, agora si que teño un pouco de despiste, porque, bueno, o capo se chama Duro. Despois conta Camagüey. Camagüey, claro, Camagüey. Ten outro nome. Camagüey é unha praia, a parte de Camagüey de Cuba, o nome que se lle dá popular a unha praia na Illa de Ons. Unha praia que foi as primeiras nudistas, mesmo houve unha comuna que viviu ali un tempo, entón el ten este nome de Camagüey, non? Que conta a historia. Entón, xa digo, é un proceso de construcción da desobediencia, pero ademais moi complexo, porque estas persoas que as dúas persoas, tanto o narrador Camagüey como Nel, de quen se fala, son parella, eles son xente mozos medrados xa, non? Con experiencia, pero tamén xente bastante dentro do mundo dunha organización criminal, serían pois peóns, non? Son peóns, son xente bastante tamén en precario, digamos, que están no cárcere porque tamén entrou, foi unha redada e
están no cárcere non só eles dous, sino que hai outro, a propia organización está ali, recompónse dentro do cárcere e ten o seu capo, ben a mesma estrutura que existía fora, pois, entón o proceso de desobediencia penso que complexo porque é unha desobediencia fronte a dous poderes, o poder propiamente do sistema penal, do sistema carcelario, un está no cárcere e hai un poder que o oprime, evidentemente, eso é así, non é unha descripción ideolóxica, é unha realidade, é dicir, fora polo que fora, fora polo que fose, ti estás aí no cárcel e non podes facer o que queres, xa está. Tens que ter os espazos, pero ademais hai outro poder dentro do cárcel que ás veces é mesmo máis opresivo e máis forte pola cercanía na que se produce que outro poder da organización dentro do cárcel, non? E aí aparece un terceiro personaxe importante, moi importante, que é o capo, o duro, que está exercendo a vixianza e unha persoa a que lle molesta moito que pasa alguén que non faga o que ele quere facer, o que pensa que ten que facer, simplemente que faga algo que non está previsto, pois, por exemplo, ler ou mirar as estrelas pola noite, non? Son algo que ele, esa é outra cuestión tamén do poder, sobre todo un poder autoritario, aquel que quere controlar non só os nosos actos, os nosos comportamentos, senón tamén as nosas mentes, o noso masín, mesmo o que pensas, non? É algo que incomoda terriblemente saber que pensas algo diferente, non? Hai unha historia moi breve que conta non sí. Eduardo Galeano, moi breve, unha historia que tremenda, unha criada indígena en Montevideo a que lle dan unha paliza no Malleira, non? E entón dila, pero por que? Está sangrando? Non. Por que se non fixen nada? Dice, por lo que vas a hacer. Entón, iso é o poder tamén, non só golpesa polo que fixeches, sino polo que poidas facer. Aquí temos a cuestión da desobediencia. Non li nada, pois, leo, se queres o anaco, deixamos. Ben, vamos ver esta anaco. As formigas gobernanse por unha especie de consello secreto. Ali dilucídanse os asuntos até que se van convencendo unhas a outras. Por exemplo, cantas raíñas lle conviría ter o formigueiro? Hai nos que teñen 3, hai nos que teñen 40. No noso formigueiro temos 2 raíñas por menos. Hai nos que teñen 3 e hai nos que teñen 40. As raíñas son as que teñen as, pero só cando están de boda. Despois das nupcias despréndese delas, arríncanas, e daquelas obreiras fan desaparecer os machos. Nel falaban moi a modo e baixiño, como se aprendese a linguaxe das formigas, o formigués ou algo así, e eu ficara medio adormecido. Gustábame oílo con aquel arrolar, pero aí, cando desaparecían os machos, escachou a rir e eu abrín os ollos. En poucos días, engadiu nel, non fica ningún machiño no formigueiro. Así que só queren os machos para ofender ao Papa. Sí, para verlle a cara a Deus. Elas poden facer todos os mesteres, mesmo de sepultureiras. Fan unha comitiva para os enterros con cascabellos de trigo a xeito de cada leitos. E haberá un réquiem polas formigas mortas? Preguntei para seguir o conto. Non me interesan os animais, son os comestíveis, mas prefiro esa conversa a das estrelas. Levo toda a vida oindo falar a nel das estrelas. Hai días que penso que caeu do ceo e a el gustalle que yo diga, pónselle cara de astro, pero a min, cando chega a noite, pan por pan, todo me parece unha verbena e sempre confundo a polar coa luz da antena do Monte Faro do mar. E
el teima moito coa polar, porque se a enfilamos ben, podemos determinar co plano o noso meridiano. Cada quen ten o seu meridiano e a súa vertical. Esa é unha das propiedades que teño que agradecerlle a Nel. Case non teño nada, mas son propietario dun meridiano e dunha vertical. O meridiano Camagüey e a vertical Camagüey, e que son intransferibles, que ninguén se pode apropiar do teu meridiano e da tua vertical. Seguro? Sí. Ninguén pode ocupar o teu meridiano nin a tua vertical, nin o teu cenit, nin o teu nadir. Nacen e morren contigo. Mas agora estábamos co enterro das formigas. Organizan funerais, sí, dixo Nel, mas o requiem será un laio químico, unha oración feita de aromas tristes. Virouse de súpeto con aquela súa alegría penitenciaria. Era o único de nós a quen o cárcere parecía sentarlle ben. Así era Nel, estaba a voar metido na gaiola. Sacou a súa senda secreta. Era un mañoso, conseguira unhas tabuiñas e armara un dobre fondo no caixón da mesa. Mira o que descubrín na biblioteca, nun libro, o simbolismo animal do señor Mariño Ferro. Mira, conta que unha comitiva de formigas transportou a outra morta até chegaren a un formigueiro de outra especie. Ali iniciáronse unha serie de trámites e deliberacións. Da morada saían formigas que entraban en comunicación coas que traían o cadáver. Eses enlaces volvían dentro do formigueiro, supónse que a consultar co Consello Secreto, até que apareceron cun verme vivo, ese gando das formigas, e deronllo as outras en sinal de agradecemento por levarlles os restos de quen recoñeceron como unha das súas e que daban por desaparecida. Ben, isto digo eu, que a daban por desaparecida. Dixen conmovido, hai humanos que non teñen esa humanidade humanitaria. És un filósofo, xa pareces da escola de Mané. Mané? Sí, o capo aquel que saiu na televisión moi farruco afirmando que el non era narcotraficante, que estaba en contra de todas as drogas, mesmo do tabaco. Claro que lembraba, boteime a rir porque nel xa se pusera de pé e acenou cos brazos ao xeito propio dun falar solemne. Sí, señor, estou en contra do tabaco, porque o tabaco mata, e cando morres, perdes unha parte moi importante da tua saúde. Bueno, en este cuento, de la posterior desobediencia, y yo entendí que la lectura es un medio muy importante que puede llevar a esa desobediencia, ¿no? A construir esa, que también es libertad. Bueno, me gustó especialmente en este cuento el pequeño cuentito que protagoniza Paino cuando leo Idiota de Dostoyevsky. Ah, sí, sí. Un futbolista, unha historia real, ¿no? Es real. Sí, é real, sí. É real, Paíño era xogador do Celta, xogou no Deportivo tamén. Era do Deportivo. Sí, sí. É verdade, porque son... Pero non sei se falo de outro que xoga no Deportivo da Moedo. Na siguiente edición podrá cambiar. Sí, é verdade, non xa... Unha temporada no Deportivo. Pero sí, é unha persoa que efectivamente na vida era así, o que se conta aquí é certo, porque cando apareceu esa reportaxe no Arriba, no periódico, no Messi, entón, e apareceu aquilo de como unha cousa, como un escándalo, non? Un futbolista que lera Dostoyevsky. Todo o mundo sabe, claro, porque estas cousas, en principio, podías quedar moi ben, un periodista culto, pero imaginade o domingo seguinte no campo, non? Vai ler a Dostoyevsky! Non diría Dostoyevsky, vai ler... Entón, pois, claro que aí aparecen os libros como personaxes tamén fundamentais, non? Tamén o do amor do Padre Amaro, a historia. Pero aí o interesante é ver como ese personaxe que está distante dos libros, que observa o seu amigo, compañeiro, non? Como lee as
cousas que conta, sempre a cultura, nel encarna a cultura, el sabe como natural, pero el non quere meterse noutro mundo, sí, é outro mundo, que, bueno, a ele gusta de outras cousas, tampouco rompes a cabeza nas estrelas e tal, non? Digamos que é unha persoa máis acomodada, non? Máis conformista, non? Neste sentido. Pero vemos como ele experimenta esa sensación, como azar, o show levo a que sexa el por imposición do capo que vai a ter o contacto, non? Pero tamén vai encontrarse, aí tamén está o matiz de que ese espazo onde nel está tan confiado, resulta que aí tamén está a traición, non? Porque vemos como vai ser interceptado a súa mensaxe para pedindo socorro, digamos, pedindo auxilio, e quen está na biblioteca, a cargo da biblioteca, que é outro preso, que se supón que é unha persoa, bueno, supónse, é unha persoa moi culta. Aí vense as dúas caras da cultura, é dicir, como a cultura, aquilo que dicía Walter Benjamin, non? Que por un lado todo documento de cultura ten tamén un vez de barbarie, e vemos como a cultura, aquelas persoas, pues, antes, por exemplo, cando as persoas que se reuniron en Berlín para os detalles, concretar os detalles do que chamaron a solución final, non? O que vai ser o Holocausto, son persoas todas elas unha formación increíble, de unha cultura, son catedráticos, son as persoas que consideran máis eficaces, non? E despois de hora e pico de concretar como van a eliminar a todo un pobo, non? A millóns de persoas, que son os mellores xeitos máis eficaces, non? Pois pónese, tiveron unha sesión de música clásica, non? De cámara, a que escoitaron a Bach, que escoitaron a músicos. Entón é terrible, quero dicir que como a cultura tamén se pode utilizar para unha cousa e para outra, non? Na Inquisición, as persoas que se exercían a censura, digamos, pois eran as persoas máis cultas, non? É dicir, que coñecían, tiñan Cardenal Cisneros, non? Que era unha persoa moi culta, non é ninguna broma, non o digo con ironía, era así, non? Pero consideraban que tiñan o poder de discernir o que os demais podían ler. Eles podían ler todo, pero os demais podían ou non. Bueno, pues no queremos abusar de tu amabilidad, pero si alguien quiere hacer alguna pregunta, algo que desea apuntar. Sí, eu hasta as 7 estou disponible. Sí, el motivo para escribir en galego es una forma de rebeldía contra la opresión del galego en su momento, con la situación. Eu cando comecei a escribir en galego, non tive unha sentada dicindo, a ver, en que escribo? Non foi a orixe de escribir en galego, non tivo, digamos, unha motivación dunha reflexión sociopolítica sobre a historia do galego, senón eu comecei moi, por suposto, na escola, ou a primeira escola, podía contar que non só non se podía falar galego, son cosas que cando le contas así aos fillos e tal, parece que estás contando unha batalla, non? Surrealista, non? A invención. Pero a primeira escola a que fun foi a de, chamamos o catecismo, unha escola en Castro de Viña, que ainda está o edificio ali, había escola de nenas, estaban por separado. Entón, digamos que aparte de que se cantase o cara ao sol, que normalmente chegaba tarde, nunca cantaba, chegaba tarde, un desastre era. Pero sí que nos facía, o mestre facíanos unha especie de, él non sabería, supoño que era logopedia daquela, pero facíanos unha especie de exercicios logopédicos que eran realmente, eso sí que era surrealismo puro e duro, non? Porque era non só para que non utilizáramos palabras que era falar mal, utilizar palabras galegas, non? Como cando o meu amigo de
xogos e compañeiro e tal, se ya chegou e quería dicir, pero tú que quieres? Dice, quero cajar. Desesperado, sabe? Desesperado, aí, a punto de estoupar, ¿no? De instalar, pero eran malas palabras, claro. En este caso sí, ¿no? Era doble sentido, pero era falar mal, por suposto, o sea, non era nin cuestión ni de dialecto ni nada, era falar mal, era algo que había que curar. Pero tamén o acento, entón facíamos este tipo de exercicios de decir frases que eu despois incorporei en algún relato, como por exemplo, o que nunca se me irá da cabeza, espero, era los pájaros de Guadalajara tienen la garganta llena de trigo. E iso era sí, hai un poema que di do máis aló do fondo dun misterioso e profundo for saíannos sons que debíamos matar. Repitan, decía o mestre, los pájaros de Guadalajara tienen la garganta llena de trigo. Pero Lolo, o Lolito, meu amigo, decía que os pasaron de Guadalajara tamén la garganta chea de trigo. O mestre daba un palo. A min costoume moito traballo dicir sen respirar que había plantas monocotiledóneas. Pero nunca habín sabido de que familia era. Se é que tiña o toso que douraba os montes de Galicia. Iso foi. Un poema precioso, además está en el libro das Bolboretas, sí, que parece pero é unha historia real que está aí. Debo decir que despois a memoria sempre ten esa capacidade de rebeldía, tamén de humor, de ironía. Das cousas que me gustaría ser, de non ser escritor, sería ornitólogo, por os pasados de Guadalajara. Gustan moitísimos pasados. Sempre estiven desexando ir a Guadalajara. Tanto a Guadalajara en España como Guadalajara en México. Conseguir ir aos dous sitios que son maravillosos. Nos dous sitios acordeme moito, claro, pero xa rindo, non? Aquí estamos en Guadalajara. Entón, en resposta a iso, non foi unha opción, xa digo, que responder a un discurso, a unha doutrina, ainda que despois pensas, non? Evidentemente. Pero, claro, cando comecei, que o primeiro que escribín foi mesmo antes do instituto, non? As primeiras cousas que escribía era na casa dun padriño meu, falecido, hai moito. Entón, ele era viaxante a Azafrán, traballaba para Bernardino Sánchez, que sabedes que é unha casa moi antigua, que non existe. Ele era viaxante, unha persoa extraordinaria, realmente si lía, era unha persoa con curiosidade, con cultura, en fin, con él aprendí así bastantes cousas. Él era Pepe, era moi baixiño, o coche que tiña era un huevito, era tan pequeniño, todo era pequeniño, tiña unha máquina de escribir pequeniña porque era para as facturas e todo iso. Entón, él dicíame, xoga, él quería que aprendera, non? Entón, claro, como era o carro pequeno, dixen, pois vou facer poesías, porque me parecía que era máis fácil, eran máis pequenas. Eu chamaba de poesías aquilo, que aí tía saber o que era. Entón, xa daquela escribía en galego, puseme a escribir en galego. Eu supoño que ten moito que ver tamén cando a primeira vez que oí en literatura non foi na escola, foi na boca da nai, non? Pois a primeira literatura con escoita está na vida, non só porque diga poemas, que no caso de miña nai que sabía poemas de memoria de Rosalía, por unha serie de circunstancias e de curros, pero non tiñamos libros na casa, non había libros, pero ela sabía poemas, aprender a ler, non? Entón, para nós era unha cousa maravillosa que a miña nai, que ademais falaba soa, empezaba a dicir poemas, e estaba mellor fregando ou lavando, empezaba a dicir aquilo, e a mí me parecía que era un ser pois especial, desde logo especial, que tiña algo dentro que saía polos seus labios, non? Pero despois fui descubrindo que había unha familia
por esa banda bastante xente que falaba soa. Entón había moita literatura, digamos. Pero a literatura está na vida, non? A literatura está nas cousas que escoitas, non? Maravillosas e sorprendentes cada día, non? Alguna cuestión? ¿Por qué Dostoyevsky en el tercer cuento? ¿Por qué elegiste a Dostoyevsky? ¿Es casual o un homenaje? Sí, tiña que ver, pois, Era o que lle apaí, non? tiña que ver coa historia do Soco. Apaí, sí, porque además despois Entón, mirei... claro, ele está mirando ese libro, aparte que sí, o idiota, pero podía ser. Pero, ben, aí tamén hai unha ironía do idiota, porque o idiota, o personaxe do idiota, o príncipe é unha persoa que quere facer o ben, que quere facer tamén axudar a todo o mundo e non fai máis que desastres, non? E tamén unha ironía, ás veces, non? Sobre a vida e tal. Despois que Dostoyevsky, penso que os personaxes ten bastante que ver con Dostoyevsky. Son personaxes que reconhecemos polo xeito de falar. Dostoyevsky é maravilloso, porque, claro, abres un libro de Dostoyevsky e non se pon, sí, que fai descripcións, pero el, digamos, non é deste que se para, pues, conhecemos o personaxe por como viste, como tal, conhecémolo por como fala. Nada máis botarse a falar, xa sabemos como é esa persoa. Mesmo podemos imaginar que é máis interesante, non? Por iso, o xeito da escrita tamén, dicía que cada conto pide un xeito, non? Penso que sabemos máis das persoas polos seus silencios tamén, non? Por un xeito de falar, non? Claro. Alguén máis? Mira, aunque ese sea de outro libro, non? Non deste. Sí. Os libros arden mal, non? Que me gustou moitísimo sobre a historia de Carlos... Non, me vai a salir, hombre, o presidente do goberno da Primeira República. O presidente do goberno... Sí, hombre. De Casares Quiroga. Da Segunda República. Perdón, Sí, é igual. Sí, da Segunda República. Que supuxo eso na túa carreira? Que coste que a min gustoume moitísimo, e non só é a historia da Segunda República, da familia, da Coruña, supuxo algo importante para ti, para a túa carreira? Ben, supuxo algo importante para mí, non? Desde logo, ademais cada libro ten algo tamén de biográfico, é dicir, o tempo, estás moito tempo traballando convivindo con personaxes, convivindo con xente, escoitando historias que teñen que ver. O libro, de algún xeito, cando se pon en marcha, é un andar que o que máis se asemella é o andar vagabundo, porque vas, non levas, non é unha autoestrada que digas, quero ir daqui ata aquí, non? A min eses libros non me gustan, cando ves un libro que xa está non? Que xa está pensado dende o principio ata o final, tal, e que vai, agora pasa isto, agora isto, non, xente que che di, non, eu xa teño pensado unha triloxía, dixo, eu admiro moito a esta xente, pero di, carai, unha triloxía xa, antes de facer o primeiro. Sabes, a min a literatura é un andar vagabundo con todo o que significa, con moitas caídas, e tamén tens que caer e levantarte. É o andar do vagabundo, o que máis se asemella para min da literatura sería o andar de Charlot, que aparece, por certo, nos libros Arden Mal. Os personaxes imitan, porque van ver as películas de Charlot, e imitan o seu andar e todo iso, e que o andar de Charlot é algo extraordinario, non? Porque o andar do vagabundo de Charlot, porque é un andar que poderíamos chamar simultáneo, sabedes, esa maneira de andar así que parece que vai pisando ao mesmo tempo nos dous pés, non? É realmente eso, andar da literatura, cando estás a escribir, que non, con iso xeito vagabundo, de parar, de tal, pero estás, ao mesmo tempo que non se pon en marcha realmente a literatura, ves que está pasando algo, estás un pé vai no día e o outro vai na noite, vai na vida e vai na morte,
vai no pasado e vai no presente, sabes, ese andar simultáneo, estás sempre campo a través e con eses estrelampos, non? Que hai a veces cando hai unha treboada e ven un estrelampo que se abren as nubes e ten luz, pero tamén camiñas na escuridade, non é sempre, e na incomodidade. Eu, cando escribín, por iso digo é importante, porque é parte da tua vida, na que en tempo mesmo de vida, e non podes sair da mesma persoa. Daí, tamén é certo que cando escribes eres outra persoa, ou varias, non? Por iso a veces é absurdo xulgar a xente que escribe, as escritoras e escritores, facer un xuizo en función do seu comportamento, digamos que se pronuncia sobre isto, se dixeron isto outro, xulgar a súa literatura, porque realmente cando escribes es outra persoa. E o importante que pasa ten moito de escoita. Ti creas un personaxe, tens que respetalo, tens que escoitalo. Eu, por exemplo, cando escribí O lápiz do carpinteiro, había un personaxe que era Arbal, que era un verdugo. Eu necesitaba para a historia, necesitaba un mal tipo, un verdugo, un asasino, non? Pero poníme a escribir a historia e o personaxe, sin deixar de ser todo iso que dixen, eu o personaxe non quería que falara. Ti aquí nin pío, non? Pero o personaxe pide a palabra. Ti estás metido nesa historia, tens que escutar o personaxe, ten que falar. De feito, ben, eu sabía que era moi arriscado, vivindo, sentía mesmo perigo, porque de algún xeito, non, isto que se diga, isto non ten dereito nin a falar, non? En situacións nas que vemos de relacións de poder e de prohibicións, pero a literatura non pode permitirse iso. Ten que ser, ou é un lugar rebelde, un lugar de liberdade, ou non é. Por suposto, despois os personaxes expresan opinións, expresan tal, que podemos discutir, pero tens que sentir as mesmas palabras para que as palabras se ponen en pé, non? Teñen que saber que as respetas, que non que andas, que conseguir un hábitat, como decimos agora, un ecosistema no que as palabras desesen ir a tua boca, non? E que non estén agalladas, que non estén feridas, que non estén perseguidas, non? Quizás por iso tamén hai unha relación emocional co galego subjetiva, de saber que foron palabras maltratadas históricamente, non? Entón hai unha simpatía, o mellor, pero é algo sobre o que reflexionas posteriormente. Bueno, unha reflexión magnífica para terminar, me encantou o de... A ver, que temos que terminar, porque, bueno... Lo pones cuando termina el libro, ¿no? O ya lo tienes previamente pensado y luego escribes el libro. Depende. Sempre tes algo, un título na cabeza, pero non necesariamente o que ao final, non? Ás veces axuda moito ter, se hai algo que sí, que como que convence moito, iso a mellor é como unha chave, non? Ese título para, digamos, moverte con máis, ver mellor, porque todo tamén ten que ver con literatura, tamén se falan varias cousas que pode ser a literatura, o andar, o charló, e tamén literatura é ver o que non está ben visto. Todos sabemos o que significa cando dicimos o que non está ben visto. O que non está ben visto ten un doble sentido. Non está ben visto porque está oculto nos nosos ollos, porque está tapado, porque está agochado, non se pode ver, pero tamén o que non está ben visto é aquilo que incomoda, que pode molestar, que nos desacouga, non?
imaginemos unha persoa que ten unha idea da estética determinada e aparece, pois, que sei, pois, unha rapaza punky con unha crista, non? Aí con pintada tal, pois a mellor esa persoa producelle, non, de entrada non moleste, non incomodo, pero a literatura justamente está para ver a esa moza e a que non lle gusta tamén. Pregunta, para que non quede ninguén. Veña, relacionado bastante coa pregunta de la que era como vindo os seus libros, me gustan os títulos, bastante os títulos. A pregunta era esa, nos tenías un poquito na cabeza, hai a veces que o transcurso de que vas escribindo o libro vas cambiando de parecer aos escribindo ao final do título que nada ten que ver co que tens pensado? Sí, eu non teño nada claro que no comezo. Nada, pero nada, de verdade, e ademais hai quen pensa que a mellor por escribir un libro, 2 libros, 3 libros, 4 libros, como que vas acabando, non iso que chaman o mester ou oficios, claro que sí, que hai cousas que, por suposto, que aprendes, pero realmente o que é encontrarse coa historia, dicir, ainda que teñas recursos técnicos, estás completamente espido como a primeira vez que empezases. Mesmo, eu tampouco quero dramatizar ni porme así estilo apocalíptico, dicir, non, o drama, o papel en blanco. A mí o papel en blanco excítame, ao contrario, digo, a por ele, non, papel en blanco. Pero para cos papéis, non? Vou escribindo por... Estou lendo o xornal, vou escribindo polas beiras, escribo na man se non teño unha puntada, que a min, ao contrario, é unha alegría. A min son un adicto ás papelerías. Non? Entón, é un espazo que está aí por... A historia está aí, no branco. É como a neve. Tens que apartar, non? É como se fora coberto de neve, pero xa está aí, non? Pero non sabes, cando comezas, tes algunhas cousas, ás veces, cando tes moitas cousas, é máis complicado. Porque tantas veces non decimos entre nós, vaya novela, que historia, e aquilo que che parecía que iba a ser como un personaxe ese de Queiroz que dicía, iba polas noites polos cafés e dicía, que tal, como se vai, e tal, vai ser a Biblia, nunca escribiu, non? Entón, por iso, parece a veces, diste, isto vai ser a Biblia, ala vai ser bestseller antes de sair. E despois resulta que aquilo que che parecía tan extraordinario non vai. E o que vai é unha cousa que comezaba pois con un vagalume, con un saltón, con un detalliño, que contiña, estaba aí todo, tiña o fío ali, o grilo tiña o fío. Bueno, pues ahora es así. Decía antes que as palabras que nos hacían perfectas para rematar, totalmente de acuerdo con lo que dices, que a literatura é un espacio de libertad. Decía, vamos a dejar unos minutos por si alguien quiere que le firme el libro, y entonces pues ya nos despedimos. Agradecer muchísimo, nos hasta aquí, disfrutamos mucho, yo lo sé que las conozco, entonces pues, la verdad, hoy disfrutamos el doble con tus libros, haberlos leído y ya